Mereceo. Non imos deixar de poñer os que veña a tele necesarios ata que alguén lle arranxe o problema que ten coa maleza, o problema que ten coas ratas, o problema que ten coa porquería que lle come a casa Susi, porque Susi volveu chamarnos. Hola, son Susi Derbón e necesito que veñades desde Hora Galega para aquí por un problema que teño nunha finca lindeira que a miña horta que está chea de maleza e os donos non dan feito nada e eu necesito unha solución urgente, xa que as ratas me invaden. Claro, é que a calor fixo saír a pasear as ratas e atentos porque se lle meten no galiñeiro a Susi. Agora Susi tivo que poñer trampas para ratas e ratos para tentar pillalos e que non lle sigan entrando, pero non só ratas, porque entre toda esa maleza tamén saen mosquitos, moscas, ata culebras. Moito ollo, Susi di que xa está farto, desesperado de que el chama a portas e portas para que lle arranxen este problema e ninguén lle fai caso. Hai unhas semanas visitábamos a casa de Susi para recoller a súa denuncia e lonxe de mellorar, o problema só vai a peor. Susi, xa che entrou bichería na túa casa. Exactamente, ratas, pero a esta hora da tarde, eu aquí así, grabándoas aí, e tal, e culebra xa da outra vez, e agora o que teño medo é con esta maleza toda que críen as velutinas, porque hoxe xa matei dúas aquí na horta, e teño medo tamén que entre algunha velutina. Agora xa non lle botei de comer ás galiñas para que non veñan a comida, claro. Xa lle puxeches unha trampa tamén. Poño a trampa para collelas, claro. Comeronme 4 pichóns e 3 palomas adultas. Así que imagínate como era a bichería. Susi, ti cando apañas as ratas nesa trampa, que faz con elas despois? Despois poño aí ao sol e que morran. Sin comer e sin beber, xa comeron bastante, non? Non che parece? Entonces quedan aí e o mato e listo. Pero cada día que poño cae, unha. Este ano sacando o esterco, 4 niños. 4 niños de ratas, xa con ratas en total creo que matei 17 ou 19. Pero xa vos teñen entrado tamén culebras na casa. Sí, culebras, que é o peor. Agora puxen de mosquitera nas ventanas, que xa teño unha ventana que colinda aí ca finca do lado, e puxen unha de mosquitera porque me entraron pa bodega un ano e ali acollemos ali. Suerte que non estaba a porta aberta, se non iríame para as habitacións ou para calquer sitio da casa. Non sei se as donas da finca chegaron a poñerse en contacto contigo, houve algún tipo de movimento? Nada, nin as donas da finca, nin por parte do concello, nin alcalde, nin nada. Eu non teño resposta ningunha. Nin aquí veu nadie a mirar isto. Ti sempre sostiveches que era un tema persoal, non? Do concello contigo, non sei se segues pensando o mesmo. Sí, eu eso teño que sou o alcalde en contra miña, non hai que me saque da cabeza. Porque eu sei de algunhas fincas que eu mesmo vou limpar por aí, que lle mandan a carta á casa que lle dan o plazo de 15 días, pero aquí se lle deron o plazo, vai un plazo de 5 anos xa, que non hai resposta. Entonces, Susi, ti levas varios anos de alugueiro nesta casa, non sei se o dono da vivenda xa tomou parte tamén neste conflicto. Sí, o dono tamén xa llo dixo varias veces, aos donos da casa xa llo dixeron varias veces, pero son personas que nada, vive un Padrón e outro en Santiago e non toman as medidas adecuadas, porque incluso me entraba agua por unha parede medianera e tamén llo dixeron varias veces, pero pasan de todo. Xa estou farto desta situación e quero unha solución xa.